Era visto. O grilo. Temos un drama na casa. Morreu o can, o Sultán. Ser non era cazador, nin coidaba da casa, pero, bueno, e tiña o vicio de entrar no galiñeiro dos veciños, que xa nos causou máis dun problema. Pero eu máis Elvira estábamos encariñados con el. Oh, por non falar de Kevin, o rapaz. Ten un desgusto. Por que tivo que morrer Sultán? Pero por que tivo que deixarnos na flor da vida? Kevin, na flor da vida, tiña 15 anos. 15 anos para un can xa son anos, eh? Morreu de vello, filla. Pero que iba a morrer de vello se o atropelou un coche, papá? Bueno, pero que os cans antes ou despois a todos os acaba por levando por diante un coche. Ai, firmaba eu unha morte como esa, carallo. Non sei noutros sitios, pero en Lameiro, cando dicimos que un can morreu de morte natural, enténdese que o pillou un coche. Ai, pero por que tivo que morrer ele? Non puido ser outro. É lei de vida, Kevin. Anda, homiño, veña. Come filete e deixa de chorar, ala. Non quero nada, non quero filete, nin quero nada. O que quero é que volva Sultán. Sultán! Tranquila, muller, xa verás como logo o supera. Mira, dígoche unha cousa, Moncho. Non quero máis animais na casa. Nin cans, nin gatos, nin canarios, nin ratos, nin lagartos. Non quero, eh? Porque morren e mira como se pon o neno. Error. Cando che morre unha mascota, o mellor é sustituíla por outra, de toda a vida. Así, coa novidade da nova, esqueza a morta. Eu teño a mascota ideal para o meu Kevin. Que, campeón, como andas? Déixame en paz. Oiches, teño algo para ti. O que? Algo que che vai facer esquecer a Sultán. O que? Unha PlayStation. No, eu non sei que é iso, pero no, é algo moito mellor. É un animaliño. Eu non quero ningún animal. Eu quero que volva o meu can. Pero este animal é moito mellor que a Sultán. Que? Un poni? Mellor. Un chimpancé? No, mellor aínda. Un oso panda? Moito mellor que un poni e un chimpancé e un oso panda xuntos. Ai, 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 non me diga. É un unicornio. Un unicornio. Este meu Kevin ten cada cousa. Non sabe nin darlle ao pandeiro e xa está pedindo un unicornio. Que difíciles que son de tocar, home, por favor. Iso pide polo menos un cuarto ou un quinto de solfeo. A ver, Kevin José, céntrate, céntrate. Estamos falando de animais, non de instrumentos musicais barrocos. Pois se non é, pois non sei que pode haber moito mellor que iso. Bueno, pois haino, haino. E trouxencho. É un grilo. Un grilo? Un grilo, sí, un grilo, mira. Pero se un grilo non é unha mascota, é un bicho. Eso dilo porque aínda non nos coñecedes, pero xa verás que amigos ides ser. Este é moito mellor que Sultán, home. Oh, eu non quero esa merda. Kevin. Que tan ignorantiña é a xente, meu. O grilo é a mellor mascota do mundo. Mira, non entra nos galiñeiros como o can. Non berra como o gato cando anda a xaneira. E a diferenza do poni caga pouco. É o mellor de todo. Como é tan pequeno, non lle colles cariño. Así que, cando un coche o leve por diante, Dios non lo quiera, en vez de chorar por el, cámbialo por outro e xa está. E aínda por riba canta. E está así todo o día. Todo o día, meu. Veña a cantar e veña a cantar, ten alegría no corpo. É como a Mónica Naranjo. E que lle das de comer? Que come pienso ou botas as sobras? Este é de pico fino, eh. Este é moito de leituga, pero da boa, da cara. Sábelle moito a iceberg porque é lle crocante. É de beber, non lle vale calquera cousa, eh. Auga mineral con burbullas. E viño? Botarémoslle un viño a ver se lle presta. Viño tamén lle sabe, pero non lle dou porque desafina ao cantar. O mesmiño que nós, criaturiña. E ten nome e todo, eh. É como lle chama. Puxenlle como ao grilo de Pinocho. Pepito Grillo. Pepito Grillo, xa falou a Wikipedia, cala a boca, home, chámase Trosco. O grilo de Pinocho chamábase Pepito Grillo, non se chamaba Trotsky. Bueno, como se iba a chamar Pepito un grilo, home? Que é un nome de persona. Se lle chaman Pepito e viron os Josés todos para atrás. Home, por favor. Aí ten razón. Trotsky vaille mellor. Home. Ois, e que di Elvira de que ahora se che dea por andar cun grilo? Oh, Elvira está encantada, feliz, eh? Canta todo o día e anima a casa. Todo o día e toda a noite, que é empezar e non parar. É que non o soporto máis. Leva así todo o día e toda a noite. Normal, Elvira, é o seu traballo. Está cuidando da casa. Mentres cante, vai todo ben. O caralla cando pare de cantar, eh? Se pare de cantar é que entrou algún intruso na casa. Avisa como o can, pero ao revés. O can ladra cando pasa algo e o grilo para de cantar cando hai perigo. Pois é como un can, que durma como un can, fora. E vamos ir, perdeu o papen as toupas aos paxaros. O carallo arriba. O grilo está mellor na casa. Vouno coller agora mesmo e vouno poñer fora da casa. E se tanto medo tes de que lle pase algo, vas ti con el, para que non o pape ninguén. E acabamos os dous aquí, no taller. Oh, pero aínda así non creades que quedou contenta, non? Di que desde aquí tamén o escoita. Así que vouno ter que levar comigo todo o día. Ven con papá, Trosquiño. Pocho, que ruido é ese? É un grilo, don Anselmo. Sí, pero xa, era aí do peto. Si, é que o levo aquí no peto. E por que levas un grilo no peto? É para que me avise de cando teño que tomar a pastilla para o colesterol. Teño polas nubes. Dixen o primeiro que se me veu á cabeza. Están de moda, sí. Buah, dis que son máis fiables que as alarmas dos móviles. É de balde, é. É como os cans dos cegos. Paga os sergas. Ah, os sergas. E logo queixanse dos recortes en sanidade. Este país suicídase. Lemos e non é. Estamos todos majaretes. Non me digades por qué, pero ás veces as mentiras máis incribles son as que mellor funcionan. É mellor así, verdade, Trosquiño? Uf, non sabedelo ben que o pasamos, eh? Ata vémolo de por xuntos. Va, Ricky, Ricky, non te tires, xa, non te tires, non hagas cosa. Toca o balón, home. Vai, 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 gol! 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 Escoitades, non escoitades. Oíste lo que está cantando? Valero, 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 Valero. Dios, que entendemento ten. Tiki taka, tiki taka. Eu de tiquitaca non lle escoitei, papá. Ai, non, non lo dicía. E no Puscas, xogamos os viños ao chinchimoni. 4. 5. Trotsky di que 3. Ah, acertou outra vez. Ah, craco, frío. Pensando en levalo ao Póker Stars ou ao Casino da Toxa, eh? Habrá problema ca misión. E o mellor de todo xa é cando nos poñemos a mirar chavalas en internet. É, Trosquiño. Ata temos os mesmos gustos e todo. Pamela Anderson. Carallo, patifa. Ja, Dios, que dianteira. Esta é unha dianteira e non a do Racing de Santander, claro que sí. Como? Scarlett Johansson. Scarlett Johansson. Pero esta é unha maravilla, esta é unha tip... Carallo, tes bo gusto, pilla van. Si, esta é para collela morta de 4 días. Eu tamén son das clásicas, eh. Mira, Marujita Díaz. Colgouse. Non pensedes que estou tolo, eh. Xa sei que é un grilo, que se cadra nin alma ten. Pero non sabedes lo feliz que se volveu a miña vida desde que teño este pillabán por compañeiro. Di que sí, Trosquiño, di que sí. Ten que cantar ata cando come. É como os ventrículos eses que fan falar ao boneco mentres beben auga. Mucho. Toleamos co grilo este. Ti daste conta que te obsesionas cas cousas e meteste aí e depois non hai quen te pare. Mira como roen as carolas, tú, eh. Pensei que non ia gustar. Trouxeche lá hojas en burbullas mineral que che pedín. Xa empezaches ti, condenada. Foi el, mira o que chupa. Que parou! Menos mal. De menos mal, nada, eh. Trosquiño non para de cantar así como así. Iso é que algo non vai ben. Ajá, formigas. Mirade para aí, que algunhas tipas estanlle papando todas as carolas. No, pero tranquilo, Trosquiño, que vamos a acabar con elas. Parade, condenada! Calas! Pero que fas, Moncho? Como botas o veleno ese na mesa que estamos comendo? Oh? Vamos, o mellor insecticida non é malo para a xente, é só para os insectos. Xa verás como se espanta, Trosquiño. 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 Ai, mamá. Trosquiño. Así é todo, quen ia dicir que os grilos tamén son insectos? Nos botes de insecticida debería especificar que son produtos tóxicos para as mascotas. Aquí está el, morto polo seu mellor amigo. Ai, canto te vou chorar, príncipe. Vou á horta darlle a sepultura que merece. Lástima.